Axetreo. Non digas axetreo. Voucho dicir con rima asonante. A traducción literal do axetreo é unha incorrección en galego. O máis parecido a iso que temos en galego é trasfega, que significa algo que se fai con apuro. Os meses de verán temos moita trasfega, non paran de vir clientes ao hotel. Sí, porque aparte desa sensación de apuro, trasfega tamén pode implicar movemento, trasladar cousas dun lugar a outro. De feito, trasfregar, secar. De feito, trasfegar é iso, mover dun sitio para outro. Estivemos trasfegando os paquetes a todos os cuartos. Aínda que de forma coloquial tamén pode ser beber alcohol. Atopárono trasfegando na taberna. Porque trasfegar tamén é trasladar líquido. Neste caso, dun vaso ao corpo humano. É como se di estar ajetreado. Estar trasfegado. Non, iso queda raro. Mellor emprega estar apurado. Apuntame o teléfono. En portugués tampouco hai ajetreo. Ali din unha palabra que nos soa un pouco a chinés, azáfama, pero tamén axitación ou confusón. En galego confusión tamén implica barullo, rebumbio. Canta confusión de xente había na festa. Dígocho eu.